piñas, en parte por unha malformación, creo. Os datos son, creo que 2010 é bastante complicado ter os datos do Banco de Terras, pero en xeral vedes que o número de parcelas demandadas, non poño as ofertas porque as ofertas son parcelas residuais dos procesos de concentración parcelaria, non son o gran volumen, non procede de persoas que as depositen no banco, que sería un índice de mobilidade de oferta potencial, polo menos, pero si as demandas son o indicador máis fiable de mobilidade a través desta estructura ou deste mecanismo. E, bueno, vedes que hai municipios que son como 50, é dicir, que o rexistro é moi baixiño e a nivel de mobilidade, bueno, é unha estructura que é moi potencial, pero pouco efectiva. A nivel de planificación e ordenación territorial tamén está aquí, na medida en que os pexóns, por exemplo, poden actuar como un motor de mobilidade, delimitando determinados usos. Se unha zona está delimitada para uso agrario e tú non lle queres dar un uso agrario a tua parcela, pois o lógico é que entre o mercado. Cal é o problema? Os pexóns de Galicia é un pouco representado por este mapa. Primeiro, os colores máis claros son que non teñen normativas ou que teñen as normas básicas de ordenación. Eses son os colores máis claros, xa queda fora unha parte de Galicia. E despois, hai unha serie de marcos normativos como moi convulsos e moi caóticos que representan as distintas cores e creo que a gran característica de todos eles, exceptuando a LOUGA do 2002, é que non hai unha regulación sobre o solo rústico. Os planes de ordenación sobre os cales regularon ou ordenaron o solo de rústica son moi reducidos. Hai moi poucos concellos, creo que teño un compañeiro que estudiou, creo que unha cuarentena ou 50 concellos, unha cousa así, de toda Galicia que ordenaron baixo esa norma. Polo tanto, a súa efectividade dende un punto de vista de estructuras de gobernanza que poden condicionar a mobilidade, bueno, tamén está moi limitado. E despois aquí hai outras cousas que sí que quero tamén partillar con vos, porque bebín moito de vos como fonte de información, é que topei como non sei, unha cousa que a mí me chamou moito a atención, supoño que por novata, e é que cando faz a revisión, incluso do dereito civil, está plagado de mecanismos e de instrumentos constitucionarios adaptados á particular estructura da propiedade da terra Galicia. Fálase da compañía familiar galega, das parcerías, dos arrendamentos, e, non sei, os montes de varas, os montes veciñais, incluso as sagras, e aquí teño a Ana Cabana, non? Hai como múltiples formas de xestión adaptadas ao terrazo que deixaron de ser desenvoltas. Están no legislativo, están no dereito civil, pero deixaron de ser desenvoltas no poder executivo. É dicir, non se desenvolveron. E aquí penso, por exemplo, na compañía familiar galega, que é un claro exemplo. Podería ser unha figura de integración das terras familiares para unha explotación, pero non se desenvolveu. E ao final temos unha explotación, múltiples propietarios, irmáns, curmáns e tíos que son propietarios de terras, que teñen ou non teñen por que ser xestionados pola explotación. En cambio, sí que se ve como dende a década dos 60, a raíz da entrada da concentración parcelaria, un amplo volume de instrumentos de xestión altamente dependentes, non quero decir non adaptados á particular estructura da propiedade, pero sí que altamente dependentes dos sistemas de información xeográfica, de administración de terras, por exemplo, da información catastral, do parcelario, é dicir, que tendo esa base de información moi depurada, todos estes instrumentos poden ser moi doados de levar á práctica, por exemplo, pensando no banco de terras ou na concentración parcelaria ou nun plan de permutas. Se tes o parcelario moi depurado, é fácil leválos á realidade e implementalos, pero nunha zona de alta fragmentación da propiedade, onde todas as referencias bibliográficas nos falan desde moi atrás de que das imperfeccións do parcelario galego a nivel catastral pode ser xa un limitante de base para o éxito desas estructuras de gobernanza ou deses mecanismos. E despois aquí hai outro que sería un factor a favor desta estructura de gobernanza, que son as penalizacións do abandono e o inmobilismo. Están recollidos na normativa, en múltiples normativas. A lei de mobilidade, a lei de concentración parcelaria dende a súa orixe fala de que as terras concentradas non poden ser abandonadas,
pero non existen medidas eficaces ante eso. Entón, o que pode ser que no plano formal é un punto a favor para a xerarquía normativa, na praxe non existen plans de cultivo das concentracións parcelarias. Xerarquías de integración. Dende aquí creo que vamos a ir máis rápido porque é bastante menos complexo todo. As xerarquías de integración. Aquí estábamos pensando en formas societarias ou cooperativas que se dedican ou que teñen como objetivo a reorganización dos dereitos de propiedade, sendo este un mecanismo de gobernanza. En xeral, as cooperativas e as sociedades en Galicia non teñen ese propósito. Os socios ou os cooperativistas, as explotacións que forman parte dunha cooperativa, siguen traballando as terras de xeito independente, non as reorganizan entre eles, siguen funcionando como explotacións individuais coas súas parcelas en propiedade e xestionando esas parcelas. E os fins son totalmente diferentes á reorganización ou á mobilidade, senón que son a comercialización de produtos ou o acceso a servicios. E aquí pensamos un pouco no sector do leite, non? E por outra parte, existen instrumentos específicos e volvemos a ese desenvolvemento legal de instrumentos que poderían ser estructuras de gobernanza potenciais, e penso aquí nas cooperativas de explotación comunitaria da terra que sí que están referidos a esa integración de dereitos e reorganización deles, ou as propias OFOR no sector forestal, pero son instrumentos moi pouco representativos. No caso das comunidades de explotación comunitaria da terra, cooperativas, son o 4% no 2012 e a día de hoxe o porcentaxe é moi similar. É dicir, que son figuras que existen no plano formal, pero na praxe non están. Pasamos ao seguinte. As xerarquías de supervisión. E aquí referíame, como vos comentaba antes, por unha parte ás parcerías. As parcerías son moi reticentes a utilizar os datos do censo, en parte porque unha parte importante das terras mobilizadas en réximes indirectos están no caixón de xastre, que son outros réximes de tenza, que non sabemos o que hai aí. O que sí que nos di o censo é que as parcerías foron unha forma de mobilidade non moi importante nunca en Galicia, pero bueno, aquí sería este cor gris de por aquí. Este é o censo dos 62, xa primeiras limitacións de comparar os censos, porque a veces os réximes de tenza publicanos para superficies totais, a veces para SAU, non se poden comparar estas cousiñas. Bueno, reticencias. E sobre todo que tamén, logo de intercambiar moitos correos co INE para intentar dilucidar que era ese caixón desastre, non o lograron aclarar. Entón, volvemos ás parcerías e non aos meus traumas co censo agrario. A parcería foi desaparecendo das estadísticas, tanto é así que neste último censo, non deberá decir este último, porque estamos no 2019 e, bueno, está a caer, no 2009 a categoría de parcería xa se agregou a de outros réximes de terra. Polo tanto, non é un mecanismo que sexa tampouco potencial. Por outra parte, e isto sí que é interesante, creo que non me meto... sí, vale, aquí. Sí que pode ser un mecanismo de supervisión o que falábamos antes da integración familiar, é dicir, terras que ti herdas e que as cedes a quen queda o titular da explotación da casa exercendo algún tipo de supervisión sobre elas, pero son terras cedidas polo mecanismo de integración familiar. Por termo mediano, primeiro, e é unha piña aquí, as explotacións son eminentemente familiares en Galicia. Bueno, hai un código de cores, pero neste mapa en particular non é moi significativo, porque se miramos os datos, ao máis pequeno é o 85%, é dicir que no concello máis baixo, o 85% das explotacións, das UTAs, unidades de traballo das explotacións, son familiares. E, por outra parte, por termo mediano, a enquisa feita no último capítulo da Tense nos revela que o 30% das terras seleccionadas nas explotacións como potenciais dende un punto de vista da mobilidade de terras, entre un 20 e un 65% son terras de integración familiar. Sendo de integración familiar, terras da tua muller, dos teus irmáns, dos teus curmáns, que xestionas ti como titular da explotación. E como termo mediano é un 30%.
un tercio. Entón, sí podería ser un mecanismo significativo. E, por outra parte, está o que nos contaba antes das cesións. De en que medida levar as terras a alguén, mantendo ti o control, pode ser un mecanismo de mobilidade. En realidade, sí que resultou nese mesmo traballo que as cesións era un mecanismo importante de mobilidade, tanto que estaba presente, creo que eran como cerca de un 70% das explotacións enquixadas, e en todas elas representaba tamén, volvendo atrás, en torno a un tercio tamén de as terras gestionadas. Pero eses datos en realidade tamén están viñeron un pouco ratificados con un estudio que saliu fai pouco, case cando estaba tamén a depositar a miña tese, nun traballo que fixo César Reig para a estructura das explotacións agrarias do norte peninsular, sendo que a cesión é unha forma de mobilidade non só en Galicia, sino todo do norte peninsular. E ele salía, creo que en torno a un 20% das terras das explotacións se movían a través deste mecanismo. Que resultou interesante, que nesa enquisa que vos comentaba, se lle preguntábamos sobre o dominio, que era o que definía o mecanismo da supervisión, que tipo de dominio existía sobre elas, unha cousa chamativa é que non existen diferencias respecto do arrendamento. É dicir, a persoa que traballa as terras ten capacidade para facer melloras e ten incluso capacidade para cedelas a un terceiro e para decidir libremente o uso. Non se ve moi ben o gráfico, pero o amarillo son as cesións e o verde é o arrendamento. Estos son porcentaxe de explotacións. É dicir, que o porcentaxe de explotacións que recoñece ter a mesma capacidade de decisión sobre as terras de arrendamento que sobre a cesión é moi parella. Entón, a cesión é un mecanismo de mobilidade que favorece o escenario das xerarquías de supervisión, pero non desde a perspectiva estricta da supervisión, porque non manteñen o control. En canto a redes estratégicas, esta quizás é a parte sobre a cal encontrei menos referencias bibliográficas que me posicionasen factores a favor ou factores en contra, e tamén máis difícil de valorar dende un punto de vista estadístico, que foi a outra fonte de información deses factores. Pero sí que houve como dous factores determinantes, e un foi que no cuestionario que vos falaba antes, o 60% das explotacións recoñecen que o factor que máis determina as terras ás que se accede é a colindancia, é dicir, que podes aproveitar as redes de confianza das que falábamos como un mecanismo de mobilidade, pero baixos lóxicas da colindancia sempre. E por outra parte, nun traballo dun curso de verán que fixemos, non sei, fará 3 anos, si, poden ser, 3 anos, en Sarria, trazamos para unha das parroquias cos agricultores as terras que xestionaban, e aí sí que saliron como sobre o mapa 3 zonas diferenciadas nas que eles accedían a terras, pero despois entre eles intercambiábanas como para xerar unidades continuas de xestión territorial. Isto vennos a dicir que sí que as redes de confianza, neste caso, porque moitas das terras ás que se accedía eran terras mediante cesións, eles a título individual levabanlle terras a alguén, e despois eles, mediante outro mecanismo de confianza, reorganizábanas entre elas para reorganizar o parcelario. Isto é moi difícil de documentar e de ter datos, pero bueno, se vamos a campo, vémolo, e temos ese plano e temos o cuestionario. É dicir, que de algún xeito as redes estratégicas están aí e poden ser un escenario dos potenciais. E por outra parte, as redes comunitarias. Non sei en que medida pode estar claro o que entendo como redes comunitarias. Como redes comunitarias refírome a cando un agricultor leva terras deste, de aquel outro, ou arrenda terras deste ou daquel outro, ou compra terras deste ou daquel outro, en base á relación persoal que poida ter con esa persoa. E un factor importante é na medida en que o resto do entorno legitima que eso sexa así. É dicir, se tú sabes que a casa de Toñete do Vilar de Carballido
ten moi boa relación coa Casa de Martí do Vilar de Carballido, sabes que cando a Casa de Martí peche a súa explotación, que lle vai levar as terras, vai a ser a Casa de Toñete. E, polo tanto, a Casa de López xa non se lle ocurre presentarse na Casa de Martí e facerlle unha oferta de arrendamento espectacular. É como existen lógicas individuais, tiña por aquí até e marcado un parrafiño que vos quería ler, pero bueno, tampouco, non sei se o darei a topar. Pero creo que me refiro como a ese entramado de relacións que existe, que ao final acaban determinando non só a terra que se move, sino a quen lla moves. E aquí hai outro factor que tamén é como moi difícil de explicar dende a teoría, pero é fácil dende o caso práctico. E, por exemplo, si un titular de explotación ten un accidente de coche e ten que pechar a súa explotación e decide repoboar as terras, existen como certos mecanismos que poden, o lógico tamén podería ser que o resto de veciñanza acudise a esa persoa para arrendarlle esas parcelas, non? E iso sería mobilidade. Na medida en que esa persoa forma parte da comunidade e a comunidade respecta a súa decisión de que, vale, ele é o propietario das súas terras e se as quere plantar adiante con eso, respétase. E tampouco hai esa presión do mercado sobre esas parcelas. Son a ese tipo de lógicas comunitarias ás que me refiro de que determinan a mobilidade e tamén sustentan os acordos. Por exemplo, o que falábamos das cesións, non están escritas, non se poden reforzar, salvo por esas lógicas de aceptación comunitarias. Que factores institucionais hai a favor? Vale, por unha parte, os altos custes de administración, regularización e transacción dos que vos falaba antes, en zonas de alta fragmentación da propiedade, ter todas as túas parcelas perfectamente cadastradas, delimitadas e coa escritura preparada para que se corresponda a superficie que vendes coa superficie real e co lindeiro real e que estén o teu nome, non a nome de teu avó, nin de teu bisavó, nin tan siquiera de teu nai, é dicir, preparadiñas para que poidan entrar ao mercado ou ao banco de terras, é moi difícil. Entón, non só aquí, sino que tamén se ve en Europa do Oeste, en zonas de alta fragmentación da propiedade, o cal favorece que ao final o tipo de ranxos que existan sexan estas redes comunitarias. Por outra parte, a particular organización territorial de Galicia. Non o teño aquí. Aí sí. E aquí volvo a retomar o termo de comunidade e como esas reticencias que existen. Galicia ten a distribución, a densidade de entidades de poboación en Galicia é tremendamente alta respecto a outras zonas de España e tamén a outras zonas de Europa. Quere dicir que temos moitas aldeas esparcidas polo territorio, con dúas dinámicas diferentes. Por unha parte, aldeas moitas, pero tamén illadas na parte oriental, é dicir, aí as redes de veciñanza, ti convives con queiras ou non, leveste ben ou mal, ou leveste mal, tes unhos veciños da aldea. As lógicas de mobilidade son totalmente diferentes, de mobilidade non de terra, sino de mobilidade de persoas, son totalmente diferentes agora que no pasado, pero o teu entorno inmediato siguen sendo os teus veciños. E por outra parte temos as aldeas moito máis difusas, con unha lógica moito máis difusa, na franxa costeira, nas cales tamén están as lógicas da parroquia, as lógicas comunitarias da parroquia. A densidade de parroquias e o tamaño da parroquia é moito máis pequeno aí. Entón, a noción de comunidade aí sí que pode ter unha dimensión como máis parroquial e igual menos de aldea que na zona oriental. Este planiño tamén o poño porque me chamou moito a atención. E a hora de ver a relación que pode existir entre a organización territorial dos asentamentos e as relacións sociais ou o tipo de comunidades que poidan existir en unhas zonas do territorio ou noutras e sobre todo o vigor que poidan ter. E representa o número de entidades sociais por cada 100 habitantes. Para mí foi asombroso, imaginábame outra distribución de cores. Certo é que aquí temos moi poucos habitantes, pero bueno, quero dicir que a ratio é a ratio, non? Bueno, chamou má atención. E por outra parte, e isto é moi interesante e tamén quero traer
un profesor que non escribiu O pequeno e fermoso, pero o título parecese moito, e sobre o que abogou sempre e defendeu moito polo minifundio, e el falaba sobre todo do perfil dos propietarios absentistas, que foi algo que tamén se identificou como certo e como potencial no cuestionario. É dicir, a importancia que os propietarios absentistas que teñen en Galicia o arrastre característico é que siguen mantendo o vínculo e incluso siguen formando parte das redes sociais entendidas como caza, festeixos, os fines de semana veñen unha semana de vacacións, quer dicir que siguen formando parte das redes comunitarias e das dinámicas comunitarias, o cal tamén favorece ese tipo de arranxos sociais dos que falábamos antes. E isto viuse de que o perfil de propietarios mayoritario o cal se arrendan terras, se compran terras incluso e se levan terras de cesión, son propietarios que siguen mantendo o lazo coa aldea. Vale, e creo que me saltei unha, que é o que xa vos comentaba antes da propiedade de xestión colectiva do territorio. Isto de xestión tamén non quero poñer un pouco polo que está en prensa e polo eterno debate de que, bueno, sí, xestionan as súas terras, pero os convenios e consorcios están aí, pero, bueno, en calquera caso é unha figura de propiedade singular do territorio galego e que tamén pon moi no foco esas dinámicas constitucionarias e colectivas na toma de decisións e nas lógicas non só da mobilidade de terra, senón da vida productiva e reproductiva en xeral. E por último, quédanos o mercado de prezos. Tamén é unha realidade no territorio galego. Se analizamos os indicadores, que é o que vos comentaba ao comezo de todo, vemos que é un mecanismo que funciona como tal nas zonas de maior mobilidade, que son as zonas oscuras, é un mapa parroquial que se fixo a través dos datos de tanteo e retracto do Banco de Terras mentre este estivo vixente, e vemos que é prácticamente oposto ao de precios. É dicir, onde hai competencia polo uso agrario, o mecanismo de precios sí que funciona. E os precios son baixos alá onde se move a terra. Non é que sexan baixos, esta frase é horrible, senón que o mercado sí que regula os precios, vale?